Radio Click, a Europa que namora. No ceo, aberto soamente para os xustos, con portas de luz e campos de frutos. Un soño bonito, máis vivo no corazón. O segredo das letras, o sentido da vida está nas... Bos días, queridos ointes. Estades a escoitar Radio Click. Meu nome é Alberto e hoxe imos falar sobre os mitos e o sentido da vida. Cal é o sentido da vida do ser humano neste planeta? Son Alicia e propoñemos 3 opcións. A. Converternos en seres superiores. B. Lograr os obxectivos. C. Lograr a inmortalidade. Non intentedes escoller unha destas opcións, porque non hai unha resposta correcta. O teu sentido da vida depende de ti. Queredes saber máis sobre o tema? Pois imos aló. Quen sabe que nos depara o destino? Moi boas, eu son Laura e quero explicarche que as respostas á pregunta polo sentido da vida son moitísimas, pero podemos agrupalas en 3 tipos: nas religións, nos humanismos e nas ciencias ocultas. Elena, podes nos axudar? Pois claro, imos explicar cada un. A relixión como universo simbólico axuda ao crente a comprender a realidade e darlle un sentido e finalidade á vida. O humanismo está ligado coa filosofía e o seu obxecto de reflexión é o ser humano e a súa comprensión do mundo. Iria, podes falarnos das ciencias ocultas? Queredes coñecer o futuro? Pois as ciencias ocultas buscan este coñecemento mediante profecías, revelacións, astroloxía. Agora que sabedes onde buscar as vosas respostas, pensades que é sinxelo? Antes de continuar, damos paso á publicidade. Hai o segredo no aire a brillar, fíos máxicos feitos de lúa. Cada xoia ten unha historia que contar. 50% de desconto nas xoias de Pandora. Non esperes máis. Abre a caixa e descubre ofertas irresistibles. Non esperes máis. Abre a caixa e descobre ofertas. Abre Pandora e comeza a soñar un mundo novo ao teu carón. Brillan as xoias como estrelas no mar un instante. É verdade, compañeiros, eu son Clara e o mito de Pandora é un exemplo do que estamos a falar. Pandora foi a primeira muller creada polos deuses gregos. Zeus deulle unha caixa, coa única condición de non abrila. Que aconteceu que Pandora abriuna e, sen sabelo, liberou todos os males do mundo. Eva, non temos unha historia parecida no libro do Xénesis da Biblia? Tes razón, o mito do pecado de Adán e Eva transmítenos a mesma idea. A tentación de ser semellantes a Deus levounos a incumprir a única norma que tiñan, non comer o froito da árbore de o ben e o mal. Desa forma, perderon o paraíso. Ti que pensas, Antía? Penso que os mitos representan a necesidade que temos os seres humanos de sempre querer máis e buscar unha explicación a todo. Así que xa sabes, non busques máis alá, a felicidade atópase a carón de nós. O segredo das letras, o sentido da vida está nas historias, nas sombras. Buscamos, atopamos, preguntamos como florecen as nosas almas curiosas.